Ola, son Melina López e isto é Diálogos Bacán, unha iniciativa da Fundación que difunde o legado de José Vázquez Cereijo e que busca difundir e retomar a práctica da tertulia baixo este formato máis actualizado que é o videopodcast, ofrecéndolles cada 15 días unha nova entrega, unha nova conversa arredor dun tema relacionado co eixe vertebrador destes diálogos que é o Lugo do futuro. Hoxe temos 3 convidados connosco para falar do tema festas populares e tradicións. De seguido vamos presentarllos. Dunha banda está Aurelia Balseiro García, licenciada en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, museóloga e directora actual do noso museo, do Museo Provincial de Lugo. Benvida, Aurelia, moitas grazas por estar aquí. Ao seu lado atópase Mercedes Vázquez Saavedra, fotógrafa, autora de guías de viaxe, etnógrafa e documentalista, ben recoñecida polo seu labor de conservar o patrimonio inmaterial. Benvida, Mercedes, grazas por asistir. E Isidoro Rodríguez Pérez, licenciado en Humanidades pola Universidade de Santiago de Compostela, que tamén é investigador do folclore galego e que é membro de numerosas ou varias agrupacións de carácter cultural como Reviravolta ou María Castaña. Benvido, Isidoro, moitas grazas por asistir. Moi boa tarde, pois, un placer. Bueno, se vos parece, este diálogo Bacán vai estar moi preto de as nosas festas patronais do San Froilán. Emitirase, bueno, pois eso, moi pretiño do propio San Froilán. Entonces, se vos parece, querería comezar por aí, daquela festa do San Froilán que decía Cunqueiro que eran as máis fermosas do outono galego. Quero poñer sobre a mesa, vos me ides contestando se queredes ou comentando na orde que queirades, porque despois pasamos a quenda sen problema. De que xeito as festas, neste caso as de San Froilán, pero podemos falar de outras festas ou tradicións, son un elemento de cohesión da comunidade, dunha comunidade, e enlazamos aí. Isto está a cambiar neste século XXI? Comezamos por quen queira, veña, sen medo. Bueno, eu quizás seña máis intrusa dentro desta tertulia, porque cos compañeiros máis dedicados á antropoloxía e etnografía, eu, digamos que teño unha visión máis holística do patrimonio cultural, pero é certo que se pode centrar o patrimonio cultural no patrimonio cultural inmaterial que ben dis. E, por suposto, entendo que as festas do San Froilán, antes feiras, hoxe só festas, pois que teñen, obviamente, moito que decir aínda, porque non solamente son festas, é dicir, son tradicións, son usos, son costumes, teñen tamén unha parte lúdica, teñen unha parte tradicional, é dicir, hai unha programación cultural moi ben levada que realmente intenta acaparar un pouquiño, digamos que todas esas usos anteriores, pero tamén adaptarse aos novos tempos. Entonces, é certo que o patrimonio inmaterial está pensado un pouquiño en eses termos, é dicir, que son usos e costumes e festas e tradicións, pero tamén artesanía, tamén o traxe, tamén o idioma, etc., que pasaron de xeración en xeración ata chegar actualmente, que actualmente non se celebran pois exactamente igual, pero sí que é certo que hai unha transmisión non solamente oral, sino tamén documentada, e que do que se trata é adaptala sin perder a identidade, porque desde o momento que un patrimonio inmaterial concreto, con respecto, por exemplo, ao de Lugo, perde esa identidade, perde ese xeito de cohesión social, de participación da comunidade, aínda que señan festas obviamente programadas polo concello respectivo e demais, pero que si perde, digamos, que esa base social, pois tampouco tería nada que ver co que foi ou co que debe ser. Entonces, bueno, non sei se respondín ou se introducín ben o tema, pero o que sí que quero é remarcar que efectivamente son moi importantes e me parece que deben seguir sobrevivindo pese a esa adaptación e pese a esa invasión da globalización. Ten que seguir habendo unha parte de ocio e de festa, pero, por suposto, ten que haber tamén esa parte de lembranza das tradicións e da memoria histórica local.
Mercedes? Concordo con todo o que di Aurelia e penso que é moi gratificante vir a Lugo a ver que se manteñen as tradicións. Eso é que estuve bastante tempo dun lado para outro por esta vida de correcamiños que levo. Cada vez que chego digo, caramba, pois siguen potenciando as tradicións. Ainda así que algunhas cosas se perderon e que outras pois, son innovacións, pero eso pasa en todas partes. De todas maneiras, non está de máis pois, recuperar pois, moitas cousas máis, que algunhas se perderían no camiño. Entón, eso é pois, os investigadores de la zona, como Isidoro. Pues, seguro que teñen máis dominio. Isidoro? Bueno, efectivamente, as dúas compañeiras de tertulia atinaron perfectamente. As festas, efectivamente, nacen como un elemento identitario. E as festas de San Froilán o que teñen é esa identidade. Moitas veces a xente máis purista, eu tamén estuve entre os investigadores puristas, isto é así, non se pode mover de aí, hoxe día, gracias a Dios, fun evolucionando tamén, e non o vexo así, o vexo dunha forma máis global, máis holística, e hai unha cuestión moi importante respecto das festas, que gracias a Dios se innovan, e gracias a Dios evolucionan e se adaptan, porque todo aquelo que non se innova na tradición perde a súa funcionalidade. E entonces acabamos vendo nun museo. Si temos a sorte de que sexa nun museo vivo como eu de Lugo, pois aínda. Pero moitas veces vemos que as cousas pasan a estar en museos que son un patrimonio totalmente morto. E este é o perigo que poden correr as festas de desaparecer por esa perda de funcionalidade. Cal é a función dunha festa? Pois é cohesionar a xente, que a xente que quere esa festa, que están de acordo nas formas de expresarse, tanto musicais, como artesanais, como, bueno, calquer forma artística, non? Entón, si se vai adaptando a esas novas xeracións, esa festa vai a seguir viva. A pervivir. Si, no momento en que pasa a ser unha cousa que xa non vai con nosotros, que non nos di nada, en ese momento, esa perde a funcionalidade e esa dame igual que seña unha festa que calquera outra manifestación morre. Non hai máis, é un ciclo así. Digamos que se non se adapta a nós, non? Exactamente. A sociedade na que está inserta. Exactamente. Tú fíxate, con isto das festas, eu viña polo camiño e viña pensando un pouquiño, non? En evolución de festas, en evolucións de expresións musicais, non? E fíxate que os nosos avós, as nosas avoas, nos falan de algo que agora se está intentando recuperar, e en moitas aldeas se recuperaron as fías, as polavilas, onde se xuntaba a xente, non só para traballar, sino para cantar. Entón, esas manifestacións morreron porque perderon a funcionalidade e foron sustituídas por outras. Foron sustituídos primeiro polos salóns de baile, que seguramente que Mercedes recorda perfectamente, polos salóns de baile, e foron sustituídos despois polas discotecas. E actualmente, cantas discotecas hai? Hai moi pouquiñas discotecas. Desapareceron casi por completo. Limar de Sarria, por exemplo, e aquí en Lugo xa non vou citar ninguna porque desapareceron casi todas. Entón, por que foron sustituídas? Polo disco bar, por outro sitio onde cumple a mesma función, pero adaptada aos novos tempos. E o mesmo acontece coas outras expresións. Sen perder de vista o que comentabas, que é a identidade que nos, digamos, que nos diferencia, porque se estas mesmas festas se repiten en todos os sitios de Galicia iguais, onde está esa parte tan personalizada e tan, bueno, pois local? Exactamente. Do local vaise ao universal. Pero, eso xa o decía Cunqueiro e o decía tamén Vicente Risco e todos os pais da patria. Pero certo é que se non se valora o elemento identitario, o elemento definidor que é o San Froilán, o xeito de facer as festas e tradicións do San Froilán, pois obviamente serán iguales que outras que se faigan en calquer outro sitio. Entón, para que señan as festas do outono máis importantes e máis bonitas de Galicia, pois teñen que seguir esas tradicións. Claro, falando deste patrimonio inmaterial, entendo que credes que é un punto clave manter ese patrimonio inmaterial para manter vivas certas comunidades ou sociedades.
Claro, empezando, por exemplo, pola artesanía que comentaba tamén Isidoro. É dicir, hai determinadas, digamos que expresións artísticas ou usos ou costumes que se non se apoian, que tenden a desaparecer porque hoxe en día non teñen viabilidade de ningún tipo, nin mercantil, nin económica, etc. etc. Entonces, hai que apostar tamén un pouquiño por axudar a todas esas artesanías, pois, por exemplo, tamén a cuestión do traxe tradicional, que saleu tamén agora aquí, o traxe tradicional tamén, se non se fomenta que haxa tecedoras, que haxa modistas que recuperen e que se lles enseñe tamén e que se documente e investigue como era o traxe tradicional para poder seguir construindo esa identidade a través do traxe, a través da artesanía. Quen dice iso, dicen tamén as cancións, dicen os bailes, verdad, Isidoro? Os bailes tradicionais e todo eso, pois ten que haber un apartado onde se amosen esas cousas que ao mesmo tempo, que, mira, non se pode conservar o que non coñecemos e o que non se coñece o que non se estudia. Entón, obviamente, mal podemos conservar ou promover ou promocionar calquer tipo de actividade, de costume ou de tradición se realmente non o temos estudiado ou non, e non o promocionamos tampouco, non? Entón, bueno, vai un poquinho por aí, non sei se me ves bien. Sí, non, perfectamente, enlazo con Mercedes, porque aí a parte documental é fundamental. Eu lo vivo, porque nací folclórica. Entonces, de feito, les estaba enseñando antes unha foto, ten unha portada dun libro onde esta foto ten 70 anos, eu tenía 5 anos, e era con os gaiteiros de la Panxa de Barreiros, que daquela tenía moitísima relación, e entón me vestiron de galega e eu estaba feliz, ali, unha niña pequeñita de menos de 5 anos, non? Entón, claro, cando me dicen, por que te gusta todo isto? Porque nací así, logo tamén influyen as familias. A miña casa era moi folclórica, tenía moitas tías que tocaban el piano, unha que enseñou a bailar a toda a xente de Sarria antes de existir Megas e Trasgos, era a que enseñaba a bailar a xente, a los coros, a bailar tradicional, non vals, tradicional. Eu recordo ensayando no portal da nosa casa, que é un portal moi grande, desos antigos de Laboa, pois a xente venía a ensayar. Ese portal está un pouco fundido por la cantidad de xente que por ali pasou a aprender a muñeira, a aprender la jota, a aprender. Logo a miña tía se marchou na temporada a Aragón, aprendeu la xota aragonesa, e cando nos dimos cuenta, na mitad da xente de Sarria bailaba la jota aragonesa, porque a tía al aparecer enseñaba lo que aprendía. Entón, penso que é importantísimo as familias, que nazca desde la familia, que los leven a todas estas cousas, non só los caballitos e todo isto que está moi ben, e los coches e non sei que, sino tamén que los acostumen a todas, que los mesturen dentro de las tradiciones. Si lo hacen como algo natural, pues terminarás, eu dicía, viví sempre así, e non me parecía extraño, non? De feito, conservo un traxe, que era de miña bisavoa, e eu conservo un traxiño de galega. E, bueno, penso que despois, pues, teño fotos con meus fillos vestidos de galegos, como tal, porque miña tía, como se dedicaba a eso, pues nos vestiu a todos. Entón, estabas metida dentro daquela historia, non? E recordo ir de excursión con ele, cantando regueifas, que se llaman regueifas, e daquela era uno tras outro, inventarse as cosas e continuar. Isto lo facíamos sempre. Está moi ben traído, da familia á comunidade, da comunidade á sociedade, e da sociedade xa se desenvolve para toda a cultura galega. É importantísimo. Mira, volvendo a retomar o tema que antes apuntaba Aurelia, eu agora que falou ademais de como saliu o tema do traxe e isto, hai unha cousa que se me ve agora aquí a cabeza, eu sempre estou anotando cousas aí, porque senón vaiseme ao fío. E anotei aquí, por exemplo, do Domingo das Mozas, non? O Domingo das Mozas, que é dentro do San Froilán, unha data moi sinalada, e que últimamente se coñece tamén como o Día do Traxe Galego. Pois fíxate, pois o Día do Traxe Galego ten moi pouquiños anos. A pesar de que hoxe nos parece que xa é algo que vai coas festas de San Froilán, que é algo xa tal. Pois mira, o Domingo das Mozas, o Día do Traxe Galego, naceu no ano 1972. O sea que non fai tanto tempo. Nada. Entón, tú fíxate, quen foi o armadanzas desta historia? Pois nin máis nin menos que José Romaní, o pai de Arturo Romaní e de Ana Romaní, que ben coñecidos no mundo da cultura, pois José Romaní estaba de director no Banco Pastor.
O Banco Pastor, que fomentou moito sempre as cuestións da cultura, pois decidiron facer unha expresión pois artística, pois cos traxes, cos bailes das diferentes zonas. E, bueno, e aí implicouse, evidentemente, a súa dona, Ana, que é unha enamorada do traxe, que por sorte aínda vive e aínda sigue indo o Día do Traxe en Santiago, ao xurado, aínda eu o ano pasado tuve a sorte de compartir xurado con ela, e bueno, e este home, pois montaron o Día do Traxe, e el despois marchouse para Santiago e foi cando se montou o Día da Mostra do Traxe Galego en Santiago de Compostela, que é posterior a de Lugo. De Lugo é máis antigo. O sea que tú imagínate, bueno, pois hoxe día contalle a calquer persona que veña ao San Froilán que o Día do Traxe que non pertenece e que non é algo tradicional, porque xa é efectivamente algo tradicional. E que hubo esa innovación, efectivamente, esa innovación, pero que encardinou coa identidade da xente, encardinou coa nosa identidade de lucenses, e co pensamento desa familia, deses individuos, e quedou aí perfectamente enmarcado, e está enmarcado dentro das festas. E hoxe, imagínate, eu penso que é unha actividade, ademais, que é imposible de sacar aí desas festas. Sí, a verdade que sí. Bueno, falabades de que é importantísimo manter isto vivo. Pregunto, que papel credes que desenvolven nesta actuación de manter vivas as tradicións ou as festas, as institucións? Credes que existe a día de hoxe unha imbricación entre institucións e a xente das aldeas, dos povos, a rapazada, capaces de continuar con estas tradicións? Eu coido que últimamente as festas de San Froilán descentralizáronse. É dicir, o que antes se establecía exclusivamente no casco histórico, agora mesmo xa está expandíndose aos barrios. E non solamente a nivel de pasarrúas ou de actuacións que tamén, sino, con moitos outros elementos, pois iluminación, actividades, etcétera, etcétera. E me parece fundamental, porque independentemente que a institucións públicas, concretamente no caso do San Froilán, creo que é o Concello que realmente leva a batuta nesta programación, ten que ser así. É dicir, unha cousa non quita a outra, pero o que é certo é que a institución pública ten que ser o suficientemente plural, ten que ser o suficientemente diversa para, digamos que, dar co quiz de todos os gustos e para todas as idades. É dicir, agora temos un San Froilán miúdo, creo que é verdade, o San Froilán miúdo para rapaciños, para a xente nova, e temos tamén unhas orquestas para que bailen tradicionalmente a xente máis maior, non sei se decir maior, se decir... Sí, maior. Os máis grandes. Claro, pero que tamén ten que haber unha parte dedicada para a xuventude. Independentemente que esas corrientes musicais ou mellor non nos entusiasmen ou non nos gusten, ten que haber para todo. E quen dice eso, temos que falar de todas as manifestacións que pode haber, lúdicas, festivas, pero culturais. Tamén hai que ter un pozo cultural, non? Hai que aproveitar a coyuntura, como penso que se sigue facendo, para publicar investigacións relacionadas co San Froilán, o San Froilán dos Devanceiros, e entendo que moitas desas cuestións que están xa sendo casi como unha obriga para a administración pública. Que é certo que se pode mellorar sempre, pero que se leva mellorado moito, certamente tamén. Mercedes. Eu penso que todo está ligado, non? Entonces, depende de momentos dados, que este concello vai ser funcionar mellor ou peor, porque eu teño visto auténticas burradas e teño visto cousas que me pareceron moi interesantes. Entonces, todo depende del interés que teña a xente tamén, porque hai moitos que se implican, que les encantan as historias, e outros que pasan, que os políticos son así, pero en todas partes. Pero, entón, as institucións públicas... Influyen, claro. Exactamente. Influyen, poden apoiar ou non. Lo interesante é que apoyen. Deberían. Deberían de apoiar. Mira, aí hai unha cousa que se nos olvida moitas veces, non? E é que o povo
o pobo, e xa o di a cantiga da Revolución dos Cravos, o pobo é quen máis ordena. Pois sí. Entonces, isto ás veces se nos olvida, por eso moitas veces eu cando miramos estos problemas que hai a nivel mundial, estos problemas que temos moitas veces, digo, é porque o pobo queremos así. Non? E eu cando se fala de políticos de institucións, digo, é que as institucións están gobernadas por políticos e son persoas, e os políticos non son extraterrestres, son persoas salidas do pobo e que máis ou menos pensan como o pobo. Pode haber pois diferencias de opinión, pero igual que as temos ou podemos telas ahora entre nosotros aquí, non? A veces, pois, bueno, pois moito máis extremas ou o que sexa, pero eles salen do pobo, non? E entonces, ven todo isto porque quero decir que se o pobo quere esa manifestación, a administración, a institución, quen sexa, ten que apoiala e ten que afrontala. E eu vou poñer un exemplo agora, que é un dato que moi pouquiñas persoas coñecen. Hai xente que sí, que o coñece porque o viviu tamén. Nos anos 80, en Lugo había dúas festas, que eran o San Froilán e o Corpus. E isto está recollido na zarzuela galega ahora non vou decir, de Gustavo Freire, sí. A letra que foi escrita por Trapero Pardo, e hai unha parte na que dice: fun a Lugo nas festas do Corpus, tamén fun polas do San Froilán, tiña amores no Agro do Rolo, onde aqueles amores irán. Bueno, esta obra, que é unha obra, efectivamente, unha zarzuela pois costumbrista e pois escrita xa co seu tempo, pois está falando efectivamente desas dúas festas que había en Lugo, o Corpus e o San Froilán. O Corpus nos anos 80 desapareceu porque o Concello pois non tiña moitos cartos, non tiña pois moita forma de manter esas festas, pero esas festas, e fíxate, volvemos sempre ao mismo, eran unhas festas identitarias e que eran unha manifestación popular donde a xente tiña ganas de chegou a primavera, chegou o tempo, vou a expresar a miña ledicia, igual que as de San Froilán amosan a ledicia de recoller a colleita, de recoller os froitos. Fíxate que son as festas que estaban nos dous polos, non? Ben, o Concello, polo que fose, que non había moitos cartos e tal, decidiu que as festas do Corpus que foran a menos. E as festas do Corpus, que eu a recordo con verbenas na Praza Maior, eso desapareceu. É dicir, agora queda unhos restos da festa do Corpus. Pero, tú fíxate como esa necesidade popular das festas, que naceu no lugar das festas do Corpus? Naceu o Ar de Lucus. E o Ar de Lucus naceu dunha forma totalmente espontánea, e naceu, fíxate, nas xuventudes socialistas, de Lugo, da man de unhos rapaces que estudiaban humanidades comigo. E aqueles rapaces que estudiaban humanidades, pois dixeron, se acabou o curso, Dios vaya co curso, vamos a celebralo, vamos a emborracharnos, nos vamos a vestir de romanos, atamos unha sábana aquí, e salimos e vamos a salir. Bueno, aquel encontro que eles empezaron a artellar desa forma tan simple de atamos unha sábana aquí, salimos, vamos de romanos e de romanas, pois tuvo a sorte de patrocinalo Estrella de Galicia, que puxo o seu chiringuito ali, cerveza gratis hasta non sei que hora. E entón, tú fíxate, así foi a primeira edición do Ar de Lucus, a segunda un pouquiño máis ampliada, a terceira un pouquiño máis ampliada, e tú fíxate o que é o Ar de Lucus, que non é unha festa popular, habría que poñer moitas comillas aí, pero sí é unha festa que tamén recolle unha identidade que habría moito que analizar aí desde o punto de vista antropolóxico, porque eso de sentirse romanos, bueno, ou castrexos, bueno, nos queda algo lexos, pero bueno, recolle de alguna forma unha identidade e é unha festa turística. Hoxe día é unha festa turística, porque hoxe día está mezclado o tema económico. Entonces, as administracións, as institucións, tuveron que apoiar esa festa.
e se viron obrigadas a apoiar esa festa. Por qué? Porque tamén hubo un intento, igual que digo que naceu na Xuventude Socialistas, tamén hubo por aqueles anos un intento do PP de facer esa mesma festa que fixeron noutra data, e se fixo un Ar de Lucos, pero noutra data, antes de que collera corpo e de que tal, pero, bueno, na que eu tamén participei, a mí me tocou participar nas dúas, porque, claro, os músicos e os danzantes xa se sabe que vamos salir donde nos chaman e donde tocan, non? Entonces, tú fíxate, é dicir, como, efectivamente, o que subxace é un interés do povo. E entón, se hai un interés do povo, efectivamente, teñen que apoialo as institucións. Peor ou mellor, con máis tino ou con menos tino. Efectivamente, as miñas compañeras de tertulia acaban de decir que o ideal é facer unha festa pois para todos, non? E adecuada para todos, na que todos nos sintamos identificados, e hubo xente que o fixo con máis atino, hai outra que o fai con menos. Bueno, eso xa depende, efectivamente, como decía Mercedes, do político que toque e do que saiba. Todas as festas. É moi interesante o que dis, porque eso mismo demostra, Isidoro, que somos unha sociedade viva, Exactamente. dinámica e cambiante. Entonces temos unhas festas novas e unhas festas tradicionais. Eu recordo, falando da familia, como mencionaba Mercedes, eu recordo que para meus avós as festas de Lugo eran a San Lucas e o San Froilán. Claro. Porque teñen esas tradicións das feiras de antigo, e que se acaban convertindo en festas. Bueno, lóxicamente, feiras e mercado de gando xa non vai, xa non vai haber. Que daquela estaban sustentados, bueno, pois tamén outras transaccións comerciales, bueno, pois de mercado, etcétera, etcétera, que agora mesmo non hai. Pero mantéñense. Pero está moi ben que efectivamente que fale doutra festa que naceu agora, que ten outros obxectivos, que ten tamén outras, outros motivos de creación, pero que ten tamén unhas consecuencias moi similares, é dicir, que se acaba convertindo nunha festa, que as festas non vale todo, tamén é certo, non vale que seña todo, calquer festa se convirta nun botellón, e de aí está ese control do que falamos, de establecer unha programación cultural paralela que, no caso do Ar de Lucos tamén, se está a facer, porque aproveitase para falar da cultura romana, da cultura castrexa, traese especialistas e logo, bueno, pois múltiples actividades didácticas que logo a xente pode, digamos que coller, pode asimilar ou non, pero aí están. Non poden decir que realmente se visten de romanos como queren, pero que saben como se vestían os romanos, por exemplo. Pero bueno, tamén hai que tirar que agora mesmo o Ar de Lucos tamén é unha festa ao 50% castrexa tamén. Sí, claro, evidentemente. Aí fíxate que aí cambiou un pouquiño, non? O que decías agora, Aurelia, non? De que cambiou un pouquiño. Antes o motor do San Froilán foi a feira. Foi a feira de que celebraban pois a recollida do froito, celebraban a recollida a transacción, non? Por iso o Domingo das Mozas é sempre despois para celebrar a transacción, que venderan ben, que compraran ben, non? Vale, pero fíxate que hoxe día cal é o motor? O motor é o turismo. O motor é o turismo porque está sendo en todas as nosas manifestacións. Cal é o motor de Lugo? Cal é o motor de Lugo neste momento? O turismo. E seguramente que tú, Aurelia, que aí nos podes dar, pero, bueno, un montón de cousas e de exemplos que o ves tú todos os días ali no museo. Outro día iba paseando por Lugo, estaba de vacacións, e iba paseando por Lugo e iba escoitando. E resulta que me costou caro encontrar a alguén que falara galego e alguén que falara castelán, porque todo o mundo falaba pois en francés, noutros idiomas, non? E entonces me chamou a atención porque digo, jolín, pero si fai uns anos escoitabas alguén falando inglés pola calle e mirabas así a ver que pinta tiña e a ver quen era ese bicho raro que falaba nese idioma. E hoxe día estás na túa cidade, nunha cidade como é Lugo, de interior, e nunha cidade pois provinciana, e escoitas efectivamente falando. Por que? Polo fenómeno do turismo, evidentemente, que vai ligado pois a outras cousas. Pois, enlazando con isto que estás mencionando, Isidoro, do turismo e do Ar de Lucos,
como festa que nace un pouco do pobo, non? Da manifestación natural do pobo, quería preguntarvos ata que punto, non necesariamente pensando no Ar de Lucus, pero pensando noutras festas que se dan en Galicia, como pode ser a Rapa das Vestas ou a Semana Santa de Viveiro, ata que punto esas festas terminan por ser absorbidas polo turismo ou polo mercado? Que pensades aí? Depende das festas. Cando vas a unha Rapa das Vestas, van menos xente. Agora, a lo mellor empeza a ir moita, ¿no? Pero la de Sabucedo é terrible, porque xa hai que pagar as entradas días antes para poder entrar, é unha cosa multitudinaria, xa é tremenda, ¿no? Eu recordo la de Sabucedo sin xente, casi. E despois, las dos rapas que tenemos aquí, tanto la de Viveiro como la de Montoñedo, parece que la outra de Pastoriza, la de Montoñedo. De Sabucedo. La de Sabucedo no. Sabucedo non é nosa, é de Pontevedra. Ah, sí, a de... Aquí tenemos dos rapas. A de Mondoñedo e a de Viveiro. E a de Viveiro. Sí. Pois estas dúas, recordo ir a unha delas, que entraba por la Pastoriza, para chegar al sitio que non sabían casi ni decirme onde era. Falamos cando empezaban. Entón recordo que logo que había que deixar o coche non sei onde e subir ponte arriba hasta chegar a ver la baixada de los cabalos, ¿no? Para sacar unas fotos e para poder reconocer na festa e tal. Hoxe en día, pues me imagino que serán cantidades astronómicas de xente, non a lo mellor allí, que é máis complicado, pero que cualquier día se convertirán en la de Sabucedo. E la verdad, non tengo nada en contra de la de Sabucedo, pero me parece excesivo. É que aquí entra tamén o que falaba ao principio Isidoro da funcionalidade. A Rapa das Vestas, en principio, era un traballo, era unha función, claro, era algo que, bueno, que correspondía facer. Non era unha cuestión turística, nin era un espectáculo. E agora prácticamente se converteu en eso, sí. Que é o que falamos tamén dos cambios, dos usos, das costumes e da pérdida de función que tamén implica que pérdese unha cousa e gañase outra. Entonces, aquí, por exemplo, sí que acaba sendo un factor turístico e o turismo, en teoría, ten que enriquecer ou enténdese que enriquece unha comarca. Fai todo o contrario. Pero ás veces fai todo o contrario, porque agora xa podíamos falar da masificación. Igual que falas de Sabucedo, podíamos falar tamén das catedrais, do Fuciño do Porco, etcétera. Eso non deixa ningún beneficio ao que é a comunidade local. E o Concello único que realmente ten que soportar é todos os servicios públicos inherentes a unha invasión, porque son invasións reales de xente que chega e prácticamente mira, tira a basura e vaise. Poucos se quedan, poucos consumen, poucos... Bueno, en fin, é que o tema do turismo e das festas tamén... É unha historia moi complicada. Xa nos metemos aí en complicación. Pero podemos meternos. Lo maravilloso para mí son as festas pequenas, caseiras, que aunque leven xente, que sea la xente que non vaya a fastidiar todo o que hai. E que se conserve lo máximo pura posible. Eso é lo máis importante. Aí está, porque igual corremos o risco de convertir nun parque etnográfico, temático e etnográfico, non? Se fala etnográfico, pero temático. Bueno, etnográfico no sentido de que estamos partindo dunha costume ou dunha certa tradición. Eso é o gran peligro. É un perigo completamente. Sí, efectivamente, o turismo nos leva, está promovido polo mundo da globalización. O mundo da globalización e o mundo mercantilista, o mundo dos cartos, que realmente, mal que nos pese, son os que gobernan o mundo. Son os donos do mundo. E eso é unha pena. Entonces, claro, efectivamente, se perde ese inicio identitario, se perde esa autenticidade, non? E corremos o peligro, efectivamente, de que isto que desapareza. Pero isto, hoxe día, está acontecendo en todas as manifestacións culturais. Porque, mira, esta mañá estaba falando con un xornalista de Radio Nacional, con Orestes, que é un xornalista que o coñecedes ben, e estábamos xantando xuntos ali na facultade, e estábamos falando do agroqueer, non? Que acaba de ser, pois, fai unha semana ou 2 semanas. Bueno, entonces me decía, eu tuve a sorte de ir ao agroqueer a Granxa Maruxa,
non? Cando éramos, te acordas, Isidoro, estábamos ali 4 gatos, e efectivamente, estábamos 4 gatos. Bueno, os organizadores do Agroqueer deste ano decidiron non decir, ter un pouquiño ocultado cando iban a facelo e todo eso, porque os desborda totalmente e aquelo se convierte noutra cousa que non era a Ese finalidade. é outro problema. Claro, Porque entonces, moitos están agochándolo tamén por el medo e entonces tamén se desvirtúan porque chegan a ser un gueto e tampouco é. É que Claro. estar no medio da virtude é moi complicado. entonces, El equilibrio. o equilibrio, aí está. Buscar Entonces, o equilibrio. turismo, o tema do turismo, un tema, decía Aurelia, es que é un tema moi complicado. Non porque non se queira abordar, sino No, porque é moi complexo. Son terribles. É moi como complexo. Camiño de Santiago. Que Claro, Camiño de Santiago. Estamos desbordados, xa non, Claro. non pode ir ninguna persona a dormir a Sarre porque todos son albergues. Claro. Todo. Todas as casas se convirtieron en pisos Turísticos. xa non hai, na persona xa non pode alugar un espacio e xa está tal terrible todo que xa é imposible. A globalización ten esa fame de coñecemento, de estuven ali, fixen unha foto ali, Devora. pero eso devora, esa é unha fame, Devoran é unha porque fame que moitos destruye. Porque todo eso produce unha cantidad de cartos Claro. que non te podes imaginar. Pero é pan pa hoxe, fame pa mañá. Claro, Pero vamos claro. a ver cando todo isto non te de moda. Entonces, que facemos? Claro. Por eso hai que fomentar outras cousas. Efectivamente. Penso que é unha O historia de turismo base. de calidade. De base, empezando, xa te digo, por las familias e logo tamén las escolas. Porque eu non estuve escolarizada hasta os 10 anos, pero me enseñaron música, me enseñaron a cantar, me enseñaron a bailar, me enseñaron a disfrutar, a xogar na rúa con os pequenos, e cando de repente cheguei ao colegio, un primeiro internado aquí en Lugo, dixen, esta nena non sabe multiplicar, creo que sabría, non podo multiplicar, xa sabía, pero dividir seguro que non. Aos 10 anos. Pero, en cambio, me puxeron a facer unha redacción e era a que máis gustaba da clase. Porque eu pasé toda a vida escribindo contos, porque estaba sola con personas maiores, e entón me educaron en outro tipo de educación. Miña avó non quería que tuvera Era unha gripe. formación humanística. Claro, exactamente, non quería que tuvera gripe, non fora a coller catarro. Entón, a nena aprendía lo que había na casa. Como na casa se tocaba el piano, aprendía el piano. Como na casa cantaban, aprendía a cantar. E como íbamos a la escola de Gangla de Carreiros, que era completamente galeguista, pois tamén me fixe galeguista. Claro, no momento en que estades falando, no momento en que priorizamos rentabilizar as tradicións, perdemos un pouco as raíces. Pode ser así, non? Sí, claro, efectivamente, no momento en que se rentabilizan, pois se perden. A ver, isto pasou, por exemplo, co folclore así entendido puro e duro como folclore. Non vou entrar en moitos matices neste tema, porque claro, son temas moi amplios e que se pode afondar moito deles, non? Pero os grupos que nos dedicamos a investigación e que nos dedicamos a amosar o folclore, que, pois, dende sección femenina, todos os grupos se fixe unha labor extraordinaria. E hoxe día hai o que hai gracias a esos grupos, porque senón non habría nada. Pero cometimos un error moi grande. Eu, o primeiro, son o primeiro que me dou golpes de peito. E o gran error foi vivir para o escenario e para presentar un espectáculo vistoso, moi bonito, máis ou menos puro, máis ou menos recollido da tradición ou non. Entonces, eso foi un error, porque nos olvidamos do pobo. Nos olvidamos da xente que estaba abaixo do escenario. Eu recordo cando en María Castaña planteei a idea de, en todas as actuacións, o remate da actuación, baixar do escenario a bailar coa xente, a xente, os bailaríns, a xente que traballaba comigo, me miraban con a cara e decían, es que es la parte que menos nos gusta del espectáculo, ir a bailar con la gente. E digo, pero entonces vosotros, que estamos facendo? Entonces, si estamos intentando fomentar, si estamos intentando vivir esta tradición, recreando efectivamente, pero
porque é tan difícil, porque o vamos a non transmitir aos demais, non? Hoxe día, hai moitos grupos que non se suben ao escenario, que o que fan é bailar coa xente, e a min agora me encanta, cando vou por aí, cantos de tabernas ou estas manifestacións que está habendo, e ves a xente que de forma espontánea, alguén se pon a cantar e de forma espontánea a xente se pon a bailar, non? E entón dice, este foi o gran pecado dos grupos de uns determinados anos, que xa digo, hoxe día se está reconducindo, que se está retomando, non? Había que ir á fonte, tuveron que vir antropólogas estranxeiras como Schubert, incluso fotógrafas como Matilda, etcétera, para realmente ver tanto cuestións relativas ao modus vivendi tradicional como as propias manifestacións inmateriais, como por exemplo as cantigas, o xeito de bailar, etcétera. Sorte que é certo que despois houbo moita xente, e hai moita xente coñecida, incluído tú, por suposto, que fixo esas recolleitas antes de que esa xeración xa desaparecera, porque agora mesmo desapareceu. Pero houbo xente maravillosa que se dedicou motu propio a facer esa recolleita de cancións, de cantigas, de bailes, de traxes, de ir polas aldeas valorando o que tiñan nos arcóns tirados como pezas de telar preciosos para os traxes tradicionales, etcétera, que se recolleron, que se documentaron e demais, e esa é a base. O estudio e a investigación, volvo a decir, non se pode protexer o que non coñecemos e non podemos coñecer se non o estudiamos e non o investigamos. E a partir de coñecelo, conservalo e promocionalo. E de aí ven todo o patrimonio inmaterial, incluídas as festas, as romerías, tamén, por suposto, e xa están asociadas a outras tradicións, máis máis da Iglesia, etcétera, pero se non se coñecen tampouco se poden conservar nin divulgar ou promocionar. Para as novas xeracións tamén, aí está entre a escola, que comentaba antes tamén Mercedes. Eu penso que percorrer as aldeas, mesturarse con a xente, disfrutalas, porque temos un material todo alrededor, que eso é un patrimonio maravilloso. Eso fixeche moi ben. E esa é a parte que, en algún momento dado, cando a lo mellor se podía, porque a lo mellor agora xa hai moi pouca xente nas aldeas, pero tuve a sorte de percorrer, por exemplo, todo o Courel, toda a Ribeira Sacra, toda a de Brollón, concellos así afastados, e comunicarme con a xente, porque era facer guías, non? E non quería facer unas guías turísticas, eu quería facer guías humanas. Entonces, casi todas as guías aparecen personas con nombres e apellidos de lo que me contan, e aunque sean pequenos retazos de lo que eles falaban, que despois hubo unha revista maravillosa durante 10 anos, que por falta de medios, por falta de tal, seguramente se deixou, que se chamaba A Candea, que existiu no Courel e salía de la aldea de Froxán. Entón, para mí, que unha revista durara 10 anos, que recordo eu, nosotros un negocio que temos, jamás facíamos publicidade e pagábamos publicidade a él, le mandaba os artículos, le mandaba as fotos e les axudábamos a facer as festas. Entón, todo aquilo era lo que de alguna maneira, non só nós, sino máis xente, axudamos para montar eso, a parte del propio presidente de la asociación de Froxán, que era Baristo, un hombre increíble, que él e a familia eran todos, el pai, a mãe, todos a axudar. Entón, claro, esa festa iba a ser pura, porque estaba o pai, o avó, o outro, todos colaboraban. Todos formaban parte. E de aí, falando das recolleitas, de xente importante nas recolleitas das tradicións, Mercedes ten documentado todo o antroido, e de aí a súa especialización no mundo das máscaras relacionadas co antroido. De aí fixemos unha exposición maravillosa en el Museo de Lugo con esta señora. Que todo o mundo pensa que o patrimonio inmaterial que se alonxa dos museos, porque son institucións físicas, pero nada máis lonxe. Nos necesitamos, ademais, para demostrar que... Efectivamente. E esa mesma exposición logo rodou por os sitios máis inverosímiles que podéis imaginar, de Galicia, Portugal, de Asturias, por todos lados, e levou máis, non sei, de máscaras, a lo mejor máis de 40 exposicións. Pero en donde me chamaron, o sea, porque consideraba que tiña que ser, non? Entón, bueno, Portugal, prácticamente todo o norte de Portugal nos chamou, e a xente, ahora mesmo, a última exposición que fixe de máscaras foi en Muxía,
moi ben tratada, me chamaron de Cultura de Museo, unha pintora que os recomendo, que a lo mellor la conoces, Vicky Rivadulla. Home, claro, expuxo no museo. Expuxo no museo maravillosa Vicky, que fai fotos de mulleres enormes, grandísimas, que es como Botero, pero de fotos femeninas. E entón me estaba levando cultura allí, me chama un día e me dice, oye, queríamos traer a exposición para o museo. E pois eu encantada. E se volcaron. Entón, o feito de que se volquen fai que tenga unha ilusión tremenda ir a los sitios. Hai outros sitios que vas e non lo valoran, non pasa sin pena ni gloria dun esforzo de 30 anos. E agora, pois teño unha exposición montada todo este ano no baixo da tienda, en Lu, para que todo o mundo la vexa. E despois teño outras itinerantes, que fixen varias, para poderlas mover. Totalmente. Para poderlas mover. E iso é o que me interesa porque non vivo deso, esa sorte. Cando temos outras historias de que vivir, podes permitirse ese luxo, senón, pois non se podería, non? Pero bueno, é maneira de ser. Sabes que pasa, Mercedes? Que hai xente que pensa que o patrimonio inmaterial é intangible, pero o patrimonio inmaterial está asociado a obxectos, a cousas tangibles. Por exemplo, o antroido, as máscaras, por exemplo. Por exemplo, o traxe e o baile, os traxes tradicionais e tamén os usos diarios, pero agora xa non hai. Entón, agora está asociado ao baile. Pero, quen dice iso tamén está asociado aos espacios, está asociado aos sitios. É dicir, claro, o entorno natural tamén, porque unha romería faise nunha ermita, nun monte concreto, non se fai, pois, na plaza do campo. Entonces, todo eso, o patrimonio inmaterial, esa é a gran riqueza do patrimonio inmaterial, que está asociado tamén a outras cousas tangibles e que van unidas ás persoas, van unidas aos obxectos e van unidas aos espacios onde radican e onde se fan. De aí esa gran riqueza que penso que ten o patrimonio inmaterial, que xa se leva falado de patrimonio inmaterial desde aquela convención da UNESCO no ano 2003. É dicir, que cada vez máis se está promocionando o patrimonio inmaterial como na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, no 2016, volvese tamén a recoller. É dicir, que hai patrimonio inmaterial para rato e que o patrimonio inmaterial é o que falábamos antes, está vivo, é dinámico e é cambiante, pero non quita que efectivamente conozcamos como foi e que agora o presentemos de outra maneira, máis artística, menos, non tan pura, pero sí que adaptada aos novos tempos. Que o patrimonio inmaterial nace dese sentimento da comunidade, nace dese sentimento persoal da persoa. A palabra sentimento é a máis importante de todas as que escoitei en os entroidos. Porque cando cheguei a Viana do Bolo, Vilariño de Conso, ou a Maceda, ou a Xinzo, ou a Verín, ou a Laza, que son os máis conocidos, pero despois fui a moitísimos máis desconocidos, que foron os que se rescataron e algunos que estaban aí medio perdidos. La palabra de entroido, a mí me decían, esto no es un carnaval, esto es un sentimiento. Y tienen en muchísimos sitios un gran letrero grande, gigante, que ponen, pues eso, pantallas, sentimiento, o poteiros, sentimiento. Entonces fue la palabra mágica, pero además la clave de todo lo que quieren transmitir. Entonces, generación tras generación, de pais a fillos, os traxes, de pais a fillos, as máscaras, de pais a fillos, las tradicións de los cantos dese momento e las fechas, las datas, que son importantísimas porque eu traballei moitísimo Portugal. Portugal é unha das zonas que teño máis traballada. E entón, claro, a xente asocia todo con el carnaval. A palabra carnaval ya la vamos a retirar porque en Galicia solo es entroido e en Portugal entrudo. Entón, xa non existe la outra. La outra tenemos que ir a Andalucía. No, pois aquí las zonas de Portugal, por ejemplo, no salen la mitad de las máscaras, la mayoría de las máscaras salen en otras datas, por ejemplo, el día 25 de diciembre. Entonces, ti tens que comer con tu familia, cenar o día 24 e prepararte correndo si quieres chegar, porque el 25 por la mañana xa están algunos que non das chegado, pero ya 25 por la tarde, moitísimos, 26, 27, 28. Despois marchan, despois vuelven el 31, el 1 e el 6, ciclo de los 12 días. Bueno, fantástica esta conversa. Temos que rematar moi o noso pesar, pero esta é a segunda conversa que me toca conducir sola, porque Paco Nieto xa non está aquí, pero agardamos que estea detrás da pantalla véndonos.
Gustaríame rematar cun pequeno xogo, non é unha encrucillada ni nada polo estilo, pero se tiveramos que meter nunha cápsula do tempo unha tradición ou unha festa popular que consideredes ou que quereríades que nunca morrera, cal sería? Home, como lucenses, teríamos que tirar un pouquiño pola nosa banda, non? Pero hai moitas, é dicir, escoller unha iba a ser absolutamente Complicado. imposible. Bueno, pois unha entre os tres, Imposible. poñedevos de acordo. Eu collería unha da Mariña e outra de Lugo e así quedaba ben coas miñas dúas patrias, pero bueno, non sei que decirche. Xa que estamos a falar do San Froilán, pois veña, ou San Froilán. A min o Domingo das Mozas me parece unha das festas... De onde queres a festa? De Galicia, Portugal? A que de queiras, Zamora, non de tedes, León? é libre, porque a cápsula do tempo non sabemos quen a Unha vai sola- abrir. Unha sola é imposible. Pero para mí, claro, las máscaras. As En xeral, máscaras. a palabra máscara. Isidoro. Eu creo que nesa cápsula do tempo metería o pobo como vividor desa manifestación. Como esas persoas, como decía moi ben Mercedes, que transporta ese sentimento porque son o que lle dan realmente a vida a todo. A todo. A todo. Non hai dous bailaríns que bailando do mismo xeito, da mesma zona, da mesma bisbarra, que bailen igual, nin que canten igual, nin que toquen igual. Por qué? Porque hai un sentimento propio, hai unha forma, aínda que haxa unha cosmovisión igual, pero hai unha forma individual de entender a vida. Entonces eu creo que metería o pobo como vividor desas manifestacións. Perfecto, bueno, non sabemos quen abrirá esa cápsula do tempo, pero sí que quero agradecervos a presenza aquí, foi unha conversa fantástica e agardo que volvades cando toque. Pero os nosos seguidores quero lembrarlles que tanto esta conversa como as anteriores están disponibles na canle de YouTube da Fundación Bacan, dos Diálogos Bacan. Vémonos moi pronto. Grazas.